Bueno, boas obradoiristas, onte comezou a pretemporada, digamos, xa máis oficialmente, porque de momento si empezaron os adestramentos, pero onte xa foi o primeiro partido que se saldou con derrota por parte do Monbus Obradoiro frente ao Leima Coruña por 89-84. E por iso temos moitas ganas de rajar seguramente, e por eso empezamos hoxe un programa máis, o terceiro programa da temporada. Do the fucking rules. We do all the thing, do the fucking rules. Bueno, e como sempre, pois contamos cos habituais, os nosos tertulianos habituais. Aí vemos a Adriana, boas. Boas. Hola, Xian. Boas, esos dous, que tal? Bueno, hai que dicir que nos falta Diego, porque, bueno, por temas de traballo, pero a ver se se pode incorporar hacia o final do programa, que seguro que sí que se pode incorporar. Bueno, antes de nada, bueno, non todos os que estamos aquí estivemos onte no partido de Vila García, do Obradoiro contra o Lema, porque xa non puido estar, pero eu e Adriana sí que estivemos. De todas formas, vamos a debatir porque estadísticas as hai, co cual Xian pode participar perfectamente. Totalmente. Entonces, nada, si queredes facemos unha ronda de titulares primeiro, e despois xa empezamos a debatir. Adriana, empezamos por ti, si queres. Un Vale, titular. eu daría titular como moito ruído e pouco xogo. Xian, ti. Pois sen ir ao partido e polo que escoitei e polo que vexo, creo que falta moito traballo para ese día 20 e pico de setembro contra Andorra. Creo que hai moito que traballar e ten Epi moito que darlle a cabeciña. Bueno, eu vou a dalo, somos LED. Bueno, que va, é unha coña, é unha Igual coña. un No, pouco pero pronto. si hai que traballar. Traballo. Eu teño aí posto Somos LED, non sei se o vedes debaixo do Sí, meu nome, que Sí. pon Somos LED, totalmente. pero é unha coña, é pa o contragafe, pa non descender a LED. Pero bueno, antes de debatir, imos ver se vos parece como foi onte o recibimento. Ui, aquí non era, perdón. O recibimento o recibimento por parte da afición aos xogadores, que agravou precisamente a Adriana. E logo xa, se vos parece, comezamos a debatir. Bueno, pois aí viamos o recibimento dos xogadores. Obviamente non hai unha gran multitud porque era un partido de pretemporada e demais, pero bueno, hai que dicir que hubo un moi bo ambiente, estaba Sí. todo cheo, e a verdad que foi moi bo ambiente. É verdad que os de Coruña estaban motivadísimos, porque non pararon de cantar en todo o partido, Nós estivemos máis contidos. De feito, Verdade, Adriana? había bombo ir no recibimento do Coruña. Sí, Había de sí, no, todo. parecía un partido oficial, O sea, as cosas como Totalmente. son. Nos estábamos Bueno, apagados, pero pero bueno, bueno, Pero estábamos bueno, aí. total respeto total, sin problemas, entre aficións, sin Efectivamente. ningún tipo de problema. Unha maravilla. E nada, pois nada, pasamos a analizar logo o partido. Non sei, Adriana, que destacarías ti máis. Eu diría primeiro o máis positivo, e despois iso vamos ao máis negativo que che deixou onte o partido, sabendo que obviamente o primeiro partido de pretemporada e non vamos poder sacar conclusión nada porque xa, aínda que fora o primeiro partido de pretemporada,
lle temos que sumar que falta medio equipo, co cual tampouco Exacto. podemos sacar moita conclusión. Pero bueno, non sei que algún aspecto positivo que che deixou onte o partido. Aspecto positivo, que temos un Under 22 potente, vale? Vou non dicir así. Entonces, dame moitísima alegría saber que vamos a poder ter competición boa nese nivel. E a nivel Obradoiro ACB, que estamos sin 5 pezas clave. Entonces, pouco pudemos ver. Vimos o debut de Faure e de Childress, ou Childress, e, bueno, eu tiña a expectativa moi alta e tuve na que rebaixar un pouquiño. Si anti, sabendo que non viches o partido, pero bueno, Sí, vendo as sí, pois estadísticas, creo que tamén ven algún vídeo por aí dos canteranos que creo que o fixeron moi ben e poden dar moito que falar, e despois que os 5 que faltan van ter que ser moi importantes, e dependendo deses 5 vai o rumbo dobra na tempada. bueno, eu estou con Adriana, destacaría sobre todo os chavales da U22 porque rendiron en xeral bastante ben, incluso mellor do que eu me esperaba, verdad? E incluso en varios momentos do partido foron os que sostiveron o equipo, sinceramente, Totalmente. eu penso así. Entonces, pois non sei, veremos tamén cal é o nivel, obviamente, da U22, pero pinta que polo menos van a dar guerra os nosos xogadores do U22. Despois tamén destacaría, como algo positivo, sí que é verdad que non fixo, sobre todo a primeira parte, foi tamén así moi regulera, tirando a mal, de Childress, que precisamente o único fichase que xogou, se non me equivoco, eh, E Faure pero tamén. na parte... Perdón, é Faure, é verdad, Faure, xa me olvidado de Faure, sí, é Faure tamén. Eh, que iba a dicir? O de Childress, que na segunda parte sí que fixo unha segunda parte bastante boa, e máis, se non me equivoco, na primeira parte remata con apenas 3 puntos e ao final creo que acaba con 18, se non me equivoco, Sí. efectivamente, con 18 puntos, co cual mete 15 puntos na segunda parte e aí se ve bueno, que ten calidad, que ten potencial. Non sei como o vedes. Adriana, Xian, nadie se quiere mojar. Sobre A ver, Children. sobre Childress, que eu creo que Sí, por ejemplo. era inferior a ver, por exemplo. Vale. Creo que está desentrenado, está o equipo super descolgado e non se lle pode pedir máis. O sea que eu son das que quere chegar e xa ter todo perfecto. E iso non é posible. Chegar e vamos. Exacto. Ti, Xian, vendo as estadísticas, que che Pois parece son de das Childress? estadísticas, a ver, pois según o que vos me comentachedes e tamén xente que foi o partido, parecía que estaba un pouquiño falto de ritmo, pero ao final 18 puntos e 7 asistencias, creo que cando se entone un pouquiño máis e comecen a vir os outros compañeiros, creo que pode ser ese xogador importante que necesitamos e que creo que o vai facer ben. Teño esa sensación. Si, eu tamén penso que sí. Eu non sei, eu vía con máis escepticismo, pero eu na segunda parte, bueno, non digo que me ilusione, que vai ser unha estrella, ni moito menos, pero, bueno, cambioume algo máis pa positivo do que tiña con Childress. Entonces, bueno, é a miña opinión. E despois, bueno, xa que xa temos ganas de rajar, as cousas máis negativas, Adriana, ti que destacarías? As cousas máis negativas, a falta de comunicación en campo. Hubo moito roubo de balón, moita perda de balón, homes tirados polo chan todo o tempo, unha descoordinación total. O resultado, porque ao final está un pouco maquillado, pero que acabamos o segundo cuarto cun resultado Sí, sí, no. impropio de Epi. O Moi poucos partido puntos. o partido dominou no Leima claramente, vamos. O resultado, ao final é verdad que na segunda parte sí que estuvo mellor o Obradoiro, pero a primeira parte sobre todo foi... A ver, o tema eu de pérdidas de balóns e demais, bueno, podo entendelo, é o primeiro partido, falta medio equipo e demais, pois bueno, pode ser
dentro do que cabe, normal. Pero bueno, ainda así sí que é verdad que hubo momentos que era un pouco desesperante ver o equipo, sobre todo, por exemplo, esas pérdidas de Faure, que incluso levouse unha bronca de monumental de Epi. Entonces, pois claro, obviamente un partido de pretemporada, primeiro partido de pretemporada, pero a esos detalles hai que intentar melloralos, claro. Non sei se que opinas ti. Sí, sí, que estou vendo aquí 32 puntos no segundo cuarto meteu Leima. Sí, sí. Para ser un amistoso, que estaban os dous pouco acertados, porque rondaron os dous o 25% en triples, que non é propio nin de Obra nin de Leima, do ano pasado, por exemplo. Imagínate como tiveron que defender sen ver o partido para que te metan 32 puntos con porcentaxes tan baixos. Non sei como o bichedes. Sí, Eu sí. quería poder Eu Sí, quería poder Adriana, di. botarlle a culpa á canteira e dicir, a culpa foi porque estaban os canteiráns xogando, pero por desgracia non foi ese o motivo. Entonces, frustreime un pouco. Despois cambiou un pouquiño a cousa, pero, bueno, é o primeiro partido, non pasa nada, está pretemporada. A ver que pasa agora en Xixón. Home, claro, esperemos que melloremos, porque si no, madre mía, madre mía. Sí. Pero, a ver, claro, o problema é eso, podemos botarlle a culpa, entre comillas, a canteira e tal, pero a canteira o que di Adriana, é que a canteira, xa o dixen antes eu, é que hubo momentos que foi o que sostiña o equipo, entonces é que eso non fala moi ben dos titulares que estaban, por exemplo, hai xogadores que Marcelo, pois, estuvo desaparecido, aínda que meteu ao final 11 puntos, porque ten calidad, Marcelo ten calidad, e por eso mete, pero vese que non está fino, Barrueta tampouco está fino, aínda que Barrueta xa sabemos como empezou o ano pasado, despois xa sabemos como acabou, e xa sabemos como é, que podes xa meter en calquer momento, as máis difíciles, pero sí que é verdade, despois Sergi Quintela estuvo tamén desaparecido, en combate totalmente, é que non sei. Por eso, Galán tamén eu o notei moi desaparecido. Hai que mellorar moito, sinceramente, eses xogadores. A ver o que nos aportan os que faltan, obviamente, pero Total. tendo en conta que moitos dos que xogaron onte, ou prácticamente todos dos primeiro equipo que xogaron onte estaban o ano pasado, eran xogadores que tiñan un rol importante, non? Porque non eran eche único, pobre, bueno, pois por circunstancias non xogaba tanto, pero que os que xogaron onte eran titularísimos prácticamente. Entonces, bueno, hai que engrasar esa maquinaria, veremos cando cheguen os outros, pero penso que hai que engrasar, non sei como vedes vos. Eu vexo baixa forma en moitos xogadores que estaban reventados aos 5 minutos saír do campo, estaban que non podían máis. Cousa que o Leima non, estaban super Sí, rodados, sí, o Leiman. pero nós estábamos pa o rastre. Se me dis que viñan todos de facer unha churrascada, creo xo. De verdad. Si, Se eu creo que, Anti, a ver, esa igual é unha parte positiva dos que están coa selección ahora mismo, por exemplo, de Soriano, que aínda acabou outro día a Liga, e encima teñen ahora partidos de seleccións, que, bueno, creo que xogan todos 2 partidos menos os de Nigeria, a Bogidi e a Gada, que xogan 3, e a ver se esos veñen ben de forma. Deberían. Deberían. a ver, eso pode axudar. Eu penso que os que están ca selección xa veñen máis en forma, porque claro, os que estaban agora, pois estuveron de vacacións. Por exemplo, Sí. Soriano é que vai vir e non vai ter vacacións directamente, o sea, vai vir, vamos, plena forma, digamos. Entonces, eso eu creo que vai axudar tamén no seu acoplamento na plantilla, vai a facer moito máis fácil que estes xogadores, bueno, que a plantilla vaya funcionando máis rápido dentro do que cabe. Eu estou de acordo con Xian nese aspecto. Non sei ti que diste, Adriana. Eu espero que tamén polo noso ben. Esperemos, porque si non... E despois, eu quería, no Leima, por exemplo, bueno, non sei se queredes destacar algo máis do Obradoiro, algún aspecto máis, Adriana. Pois o MVP de onte, non vou dicir o mellor xogador baixo o meu punto de vista de onte, foi Riga.
porque se foi expulsado por Sí, falta. podemos destacar Pero Riga. eu quedome con Sí, Riga. Riga, a verdad que foi, sobre todo ao principio, foi un vendaval, prácticamente. O sea, unha cousa que eu non coñecía este xogador e a verdad que me sorprendeu para ben, O sea, sinceramente. Total. Non sei se Xian o coñecía de antes. Non sei, si antes Non, coñecíalo. coñecelo de como xogaba non, sei que viña do Canarias, de cando anunciaron por aí por Twitter xa adiantaron o fichaxe, pero non moito máis. Despois sí que coñecía a Soneira e a Badji, os outros dous sí que os eso sí que sei quenes son, Pablo tamén sei quen é, pero non sei moi ben, non o vin xogar. Pablo xogou ben, pero xogou moi pouquiño. E Xoneira xogou moi ben. Buah, Soneira foi o que meteu ese canastón, non? Non sei se o Mm. biche, Xian. Sí, Que vino. canastón, o sea. Eu levanteime a aplaudir porque era unha locura. Ademais, era un momento no que estaba o equipo groggy totalmente Total. e apareceu ese canastón que, bueno, polo menos nos entretuvo algo, Sí, nos insuflou algo de alegría, porque nese momento, a verdad, era terrible. Bueno, en o Leima, como biches ao Leima, Adriana? Saindo pois que tamén bien. lle faltan 4 xogadores. Ollo, que lle faltan 4 4, sí. xogadores. Nos faltan os 5, se non me equivoco. Faltanlle 4, pero o mellor non son tan fundamentales, porque estaban Eso moi é ben outra cousa. cubertos. Aí Sí, Eso está, é outra pode estaban, ser que sí. estaban moi ben cubertos. A ver, onte en calidad superáronnos. Sí. Está Pero a claro. calidad, en intensidade, en todo. O sea, En é que a todo. defensa onte do Obradoiro que non falamos dela foi Nefasta. moi nefasta. E en ataque estuvemos, que antes de que me olvide, en ataque, se non me equivoco, fixemos 0 de 7 tiros libres seguidos. Sí. 0 de 7, e que de 3 xogadores distintos. Porque se me dis, bueno, é o mismo, pois bueno, pode ter malísimo, pode ser, con todos os respetos, un Mikovic de la vida, que non che mete un, e tira 7 seguidos e chas falla. Pero 3 xogadores distintos que che fallen 7 tiros libres seguidos é que non pode ser un equipo profesional, ainda que sea un partido No. de pretemporada. O E sea, menos un cup ou un extra, vamos, como foi o caso. por eso. É que Unha non pode falta de ser, é 3 que eso... e errou os 3. Na falta de triple Sí. que tivo, errou os 3. É que Sí. Bueno, e volvendo eso, despois tamén a defensa, horrible. E en ataque, pois moi espeso, salvo algún momento de lucidez, que sí que é verdad que houbo e tal, pero bastante espesos. Eu creo que hai moito que mellorar, sinceramente. Non sei se queres engadir algo máis deso ou pasamos ao Leima xa. o Leima, se Non, queres. O da Leima. miña parte. Bueno, o Leima... Di Xian. Non, nada máis. Digo que o Leima, bueno, No, vale. O Leima eu creo que ten un nome propio, non? eso é. Creo que todos sabemos quen é. Berge. Como é? Berge. Que Sí, Sí. Verge. eu sempre... Verge. Bueno, Verge Sí. que fixe unha barbaridade de partido. O sea, foi Vamos. imparable. O sea, é verdad que o Obradoiro puido facer algo máis, pero o tío ten unha ficha tremenda. O sea, unha cousa, unha bestialidade. Eu creo que o Leima vai depender moito deste xogador, pero este xogador vai dar moito ao Leima, sinceramente. Non sei como vedes vos, pero eu penso así. Eu penso mesmo. Tamén hai que ter en conta que xa xogara co Leima anteriormente. En ACB. Sí, pero bueno, uns poucos partidos. E Ao non final sei da que Liga, se... creo que viña máis... Sí, ao final da Liga, ao Sí. final da Liga. Os últimos partidos, veu. Non sei se Eu Anti xa como cando- ves. Sí, cando xogou co Leima xa na anterior etapa, lembrome de ver algún partido e xa me pareceu un xogador que moi interesante. Eu este ano cando non sei se por error ou que para o Obradoiro que estaba medio feito, eu pois alegreime moito porque sabía que pode ser un xogador diferencial na zona media da tabla, media baixa, e bueno, así o demostrou onte. Totalmente. É que é un Que xogador eso a mí ACB. dame moita rabia, que estivemos a Eso que punto non de tira, fichalo. Que non é Estivemos un a punto tirador de de tres tampouco. No, pero da No, igual. pero penetra e fai de todo. Pero penetra, fai de todo, tío, é que volve tolas as defensas, o sea, unha locura de xogador. E a mí o que máis rabia me dá é eu vendo a cara de Raúl onte, eu creo que na súa cabeza estaba dicindo como se nos pudo escapar este fichaje, porque eu, de Totalmente. verdad,
E co tivemos, saltaron os rumores, estaba fichado, e ti mira como pudo cambiar o conto tendo onte a Alonso, o sea, na pista co Obradoiro. Entonces, buah, e que a mí dame moitísima rabia eso. Que despois, obviamente, é un partido, tampouco vamos a volvernos loco, pero, tío, está claro que con todas. vai ser importante no Leima, vai ser un xogador diferencial, incluso diría na Liga. Sí, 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 sí. Eu penso o mismo, porque despois fixo pequenos os restos de bases que había. Refírome... Sí, sí, pero é que onte eu ouvía e cada vez que eu coñía a pelota, eu cando iba po banquillo só celebraba, porque era un momento de buah, respirar. Pero é que cando estaba na pista eu creo que lle vin fallar igual 2 ou 3 tiros de non sei cantos lanzou, o sea, é que é unha Sí. bestialidade, Fallou 5, creo. unha bestia. 5 fallou ao final. Bueno, Sí. pois mira, e cantos tirou? 13. 13. Bueno, pois pareceme pouco A mí porque tamén. a min Fixo pareceme nos As un pouco. traxe. estadísticas. É que el Sí, solo no, fixo no, nos un virao. traxe. Uf, Pero, E buah, despois, é que ganou el solo o partido. O sea, sí, él foi clave para ganar o partido onte. Claro. Bueno, e despois, antes de volver un momento ao Obradoiro, un tema que, bueno, que se anunciou esta semana, o noso capitán, bueno, o noso ex capitán xa, Leo Westerman, que fichou de momento para a pretemporada. Onte estaba en Vila García, pero non xogou. Supoñemos que os próximos partidos xogará e na Copa Galicia, pois, debería xogar. Vos como valorades este movimento e credes que ao final vai quedar no Leima para o resto da temporada? Adriana, mira, que opinas ti? eu vino nervioso cando chegou. Ademais, chegou no seu coche particular, non veu co equipo. Estaba super nervioso. Saludou a toda a xente do Obradoiro, foi saludar aos seus compañeiros. Sí que é verdade que a certa persoa da directiva non foi a saludar. Non sei se... Ui, Ou perdíme ese momento. Pode ser, pero non creo. E dome moita pena, porque vendo que tiñamos de base, pois... Eu non sei ti, Javier, eu estaba mirando na esquina e dicía Dios mío, estás rindo de nós, sabes? Que se quede en Leima? Non creo. no. Non o vexo, pero unha cousa, antes de que digas Xian, eh, ti o biches que houbo algún da directiva que non a saludou? Non sei se directiva ou contratado, vamos a deixalo aí. Ou Directiva cúpula, non é cúpula, non é Raúl cúpula? saludouno, vale? Non é cúpula. A Raúl saludou, no que quede E claro. a Epi tamén, e o banquillo enteiro, vale? Bueno, eu creo que nos queda un Sí. Que estaba O resto- acompañado onte. que non vamos a dar o nome, pero eu creo que todos lo saben. Eu non vin Exacto. nada, eu non podo dicir nada porque eu cheguei, estuve facendo entrevistas que logo veremos, co cual non me fijei para nada, e a Westerman a verdade que tampouco o vía desde onde estaba, nin me fijei nel. Non sei si Anti que opinas do tema Westerman. Pois eu creo que, bueno, para empezar, non creo que se quede na tempada, pero a ver, pola súa parte pareceme un movimento intelixente. El sempre dixo que se quere quedar en Santiago porque ten os fillos pois moi ben establecidos e co seu colexio e todo. Se non xogas no Obra, onde podes xogar? Pois en Leima. Imagino que o chamaron polas ausencias que haberá polas ventanas FIBA. Home, pois palante, non? Eso, supoño, imagino que xogará en pretempada, non sei por que non xogou onte exactamente, porque aparte creo que non iban os 12 de Leima. E pareceme, o sea, non é que me parezca como unha venganza obra ni nada polo estilo, pareceme un movimento inteligente e correcto pola súa parte. A ver, eu a min doeu-me moito a imaxe, sinceramente, porque eu penso que Westerman é o que dixían, el ten a familia aquí, penso que quería seguir aquí, eu penso que o club ou alguén do club que pode ser este que nos saludou, eh, pois non o quixo, pero eu sinceramente penso que podían negociar, bueno, se ao final pois non chegaban a un acordo, pois nada, porque non se chega a un acordo, o xogador obviamente vai
buscar o seu mellor beneficio tamén, porque ten a familia aquí e demais, pero claro, se nin siquiera negocios e nin lle dis nada, a min pareceme tendo un xogador da calidad de Leo Westerman, da veteranía de Leo Westerman, obviamente Westerman non che vai poder xogar unha barbaridade de minutos na CB, porque aí había momentos que xa lle costaba en LEB, pero en ACB, ainda que sean uns poucos minutos, podeche dar descanso e aportache calidad, porque Westerman ten calidad. Entonces é unha cousa que eu, vendo a confección da plantilla, pois non entendo, pero que hai? Eu, sinceramente, espero que non continue o sea, que non siga no Leima durante a temporada. Pero eu teño a sensación de que igual sigue. É unha opinión miña, o sea, eu teño unha sensación rara aí de que igual sigue. Porque claro, está aí en cerca de Santiago, pode seguir vivindo en Santiago, obviamente, porque ir pola P9 ou vas pola carretera de Ordes e xa está, pero eu que sei, está salado, podes vivir en Santiago perfectamente xogando na Coruña. Entonces, claro, non sei, a min eso, se non tuvera familia aquí, diría, bueno, no, pero tendo a familia aquí, eu creo que marcha ao COP Es, ou sigue Exacto. no Leiro. esa é a opción Non que sei, máis non sei que vos a mí me encadraba moito o COPE. Porque A min encima tamén. o presidente, bueno, a directiva falaran de como dun pequeno aumento de presuposto co obxectivo de buscar o playoff e tal, e a min parecíame que encaixaba moito no Ourense. E no Leima, a ver, non creo que quede porque teñen a posición de un cuberta con Pacheco, Cuevas e Berch, que non sei se poderá facer o 2, pero non me pareceríame raro que se quede. Sí, a ver, por como está a plantilla do Leima, está claro que tería un rol, vamos, non ten, a priori non ten sitio, pero bueno, eu que sei, cousas máis raras se viron, entonces, non o sei, non sei, Adriana, ti que opinas desto? O sea, ti dis que non queda, diseras, non? Eu quero pensar que non e que se vai para o COP. E que non encaixa no Leima. Non. É que, como queda no Leima, vai xogar seguro o partido contra nós e vais salir seguro. E se lo va a Home, dedicar a alguna persona de la obra. Entonces, totalmente, totalmente. é que, Pero Non, como non sei onte, se non? Que queda. non falamos de Caicedo. é Non sei. verdad, volvemos á É obra. Non, verdade. si va a volver á obra, si va a volver á obra ahora. Caicedo, Adriana, di. 38 anos. É o que digo. Creo que onte quedou claro. A verdad, Caicedo prometía moito, pero, chaval, xa o ano pasado no Melilla non se lle vía algunha cousa, pero non se ve un xogador determinante, incluso ni pa CB, o sea, non sei se Ian como ve, pero eu, Sí, sí, eu creo se había algunha que Paco, posibilidade de que quedara, eu penso que vai a ter moi complicado, e eu penso que ou moito mellora, incluso mellorando, igual non continúa probablemente, pero como xogue como a onte, desde logo penso que non vai continuar e veremos onde acaba. Non sei se Ian que opina. sí, eu creo que foi mítica oportunidade de mercado que tes para a pretemporada, que é boa para as dúas partes, para o xogador poñerse en forma de ti porque tes moitos xogadores pois non dispoñibles, pero xa estivo en ACB non sei cantos partidos xogou en Lleida e demostrou que tampouco que non lle daba o nivel. Despois en Melilla, pois bueno, era o quizáis o xogador referencia e por puntos seguramente o fixo ben, pero non o vexo nesta plantilla de obra. Bueno, é cupo, pero non, igualmente non lle vexo encaixe. E falando dos cupos do Obradoiro, que valoración faz Adriana de o de onte? Despois Están Xian. correndo por aí as estadísticas, non? Están correndo. O 25 fixo 0 puntos onte, verdad? Creo que os cupos é complicado e é o que hai. Sí. É que mira, dos Anxos 14, E despois 10 Quintela. puntos entre Galán e Faure e Quintela 0. Acabo de miralo. e Galán 3. E faltas, Galán, como tres. sempre. É que aí o temos. Xian, ti, que dis dos cupos? Pois eu creo que foi un dos erros da confección de plantilla, porque
non hai, con 5 posicións que hai en baloncesto, non hai necesidade de gastar 2 cupos, bueno, 1 e 2 anos, que non é que sea mítico cupo que ven para non xogar, pero eu creo que, por exemplo, opcións que estiveron encima da mesa, o Rafa Villar, que quizáis pedía moito, sí, pero que eu creo que encima, máis sendo cupo, a veces hai que facer un... Eu creo que habería que haber feito un pequeno esforzo para incorporar un cupo que encima pode xogarte minutos de moita calidade e máis nun equipo como Obradoiro de zona baixa e non agora ter que tragarse algúns cupos que non van xogar ningún minuto. Eu creo que foi ese o problema. Fichar todo cupos ou renovar cupos en posicións todo interiores. Porque está Quintela e despois son Faure, Galán e Dos Anjos, que son 4 Galán que pode xogar de 5 ou 5. Pareceume ese o principal error. Sí, totalmente de acordo. Eu, co dos temas dos cupos, eu creo que en algún momento Hai que vaise cambiar. ter que abrir Sí. o melón na CB e cambiar o tema dos cupos, porque eu creo que, eu non digo que lle baixe o nivel, pero que non deixa que suba o nivel da CB, sinceramente a miña opinión, porque que sei, obviamente hai vos cupos, porque hai moi vos cupos, pero claro, eses vos cupos son limitados, eses cupos pues, van aos equipos que van. En Obradoiro, pois temos cupos que son magníficas personas, profesionales como la Copa de un Pino, pero esto, baloncesto profesional, entonces, pois, claro, estás na CB, tes que ter os mellores xogadores posibles. E claro, ti non vas poder... Eu que digo, por exemplo, de Rafa Villar. Rafa Villar valorouse e Rafa Villar houbera sido, vamos, un salto de calidad tremendo. E sendo cupo, ademais. Entonces, eso, non sei, Adriana, que opinas? Se queres Penso añadir algo máis. exactamente o mesmo, que tema cupos é unha cousa que a min pois que me fai estoupar a cabeza a veces, porque sobre todo tema Obradoiro, vale, se queremos un cupo, xa tiñamos a Alonso Vela, non un cupo caro, manteno como cupo e colle toda a persona de fora e gasta os cartos. Non temos bases. Que volvo a Alonso sempre. Sabes, non o cedas a un de terceira e, joder, que os que lle temos cariño, temoslle cariño, sabes? Non é que sea unha Home, máquina, claro. pero que o prezo non era caro. Entonces habrá que valorar moitas cousas. Non sei que decisión se toma nese sentido. Xa, non sei, eu despois por pechar o capítulo falando dos extras comunitarios, bueno, es que xa estivemos falando tamén destes xogadores, pero ahora centrándonos no aspecto de que son extracomunitarios, neste caso son Barcelo e Childress, claro, Xogadores de onte, uns extras comunitarios teñense que dar un plus, porque son 2 plazas solo, e claro, son moi codiciadas. Eu non sei como vedes, xogaron onte os dous, é o primeiro partido, obviamente, non podemos sacar conclusións grandes, pero non sei, Adriana, como ves ti. Crees que dá o nivel? Bueno, xa comentaches algo antes de que... eu sei que a xente quere moitísimo a Barcelo, vale? Seino é unha gran persona, entrou nun momento moi difícil no Obradoiro, pero que E a sensación de axudounos onte, moito, hai que decirlo. exacto, a sensación de onte foi malísima. Estadística 11 puntos, pero é que non sei cantos triples intentou meter e que lle entrou un. Un de 5. Un de 5. Claro. A ver, é un partido pode ter o malo calquera. Ese é o Claro, primeiro partido de pretemporada tamén. totalmente. Pero sí que é verdad que a ver como vai a cousa. Eu teño moitas dúdas tamén do tema do físico e demais. Xian, ti que opinas? Crees que o Pois tema bueno, a dos ver, o de extras Barcelo... está... Di. Que opino en xeral dos extras, non? Sí, dos dous, Barcelo ou céntrate no que queiras, no que ti queiras, vamos. Pois bueno, Barcelo creo que é o que dicimos sempre, non? Que quizáis o club lle debía ese máis un do contrato en ACB, pero é que é baloncesto profesional, pero bueno. Sí que é verdade que igual se agarraron a corda de que en Alemanha, nunha primeira división europea, que non é dun nivel baixo precisamente, fixo ben e fixo bons números, pero en ACB, encima sendo un escolta baixiño, xa é baixo Palep,
pois pa CB co físico que hai, máis aínda, teño as miñas dúbidas. Encima, máis aínda coa segunda parte de tempada que fixo, que non foi moi boa, non sei se por temas de confianza, ou do que fora, pero, bueno, teño miñas dúbidas. E despois Childress, sei que onte non estivo quizá a ese nivel, pero eu creo que vendo algún vídeo, vendo o que fixo en Turquía, os números que fixo, pois debería, cando se adapte, cando este en forma, debería ser un extra máis que aceptable para a obra. Penso iso. Eu Falabas estou do de tema... acordo con... Sí, Sí, perdón, Adriana, di. Falabas do tema da estatura, Xian, e onte, Javi, ti tamén te deches conta, seguro, que, claro, todos eran altísimos en comparación deles dous e de Quintela, e iso fundíaos, éramos moi pequeniños en pista, por Claro, momento. Childress é baixo, non? Sí, Sí. non sei canto mide, pero sí. Despois Berch, quizás é un poquinho máis alto que Berch, non? Berche non é tampouco moi grande, Sí. pero é máis Eu penso que esbelto, algo máis alto é. Algo máis Sí. alto é. A ver, Sí. eu no tema dos extracomunitarios, eu estou con Xian. Eu penso que Childress, eu sinceramente confío máis en Childress ahora mismo que en Barcelo. Eu a Barcelo Sí. o amo, o quero e todo. Para min é un gran xogador. Pero claro, en ACB, Childress, por exemplo, obviamente se ten experiencia en ACB, eso sempre é un plus, porque, bueno, xa podes ver tamén como é o nivel. Entonces, non sei, eu en Childress confío máis que se gañe, entre comillas, esa plaza, e Barcelo, pois, a ver, o haya fora un mal partido de onte, e nos próximos partidos, pois, vaya máis, e empeza a temporada, vamos, é o que máis quero, vamos, o galla. Pero Exacto. vendo de onte con máis, o sea, dicindo con prudencia, genérame algo de dudas. Mira, A ver, o acabo de partido mirar de e onte... mide 1,91 Berch e 1,84 Childress, por aí. É un poquinho máis alto. Claro. É que, a ver, o de onte non pode servir de referencia hacia o que vai ser Obviamente competición oficial para nada, vale? Pero bueno, sí que podemos ver... falta medio equipo, eses xogadores pois van Exacto. cambiar a forma do equipo. Eso está Exacto. claro. O que sí que a estatura non vai variar, é o único. Eso sí que non vai variar. E os centímetros notábanse moitísimo en pista. Pero bueno, outros que son moi altos tampouco estuveron á altura. Así que... No. 2 años, ao marxen de que meter a 14 puntos, pois non estuvo. Non estuvo. E había un rapaz da canteira do Leima, creo que da canteira, ese chico, non? Sí, non sei como sí. se chama. O da canteira ou do equipo asociado este do Siria, que se Sí, do chama, Siria. non? Hugo debía que ser, non me o acordo moreniño, o non? Iba co apellido, non me lembro. Ah, non, sería Non me Taboada, acordo. igual. Taboada, exactamente. Taboada, ese estivo na obra, sí. Podía con Felipe. E podía con Fabio. Sí. Pero está para pretemporada só, non é do vinculado, está en pretempada ese. Pois... E que máis, Fichou, eu creo, me acordo segunda dunha xogada que dos Anjos ten medo, e non vai hacia o aro, porque o estaba defendendo e non vai hacia o aro. O sea, estando dos Anjos aí, que un tío altísimo, e demais, e non vai hacia o aro. O sea, eso é desesperante. É un canteirán, que eu non me quero imaginar cando lle veñen os pibos ao Leima Coruña, que vai facer dos Anjos. E con todos os respetos, os pibos do Leima Coruña, bueno, non son baixos. non son os pibos do Madrid. Entonces, ou de calquera outro equipo de arriba, ou de media tabla. Entonces, é que se xa sufres con equipos así, con xogadores así, que a priori son da túa liga, non me quero imaginar con equipos que teñan xogadores, vamos, mellores. Así que... Sí, pero bueno, iso sempre se dixo, que dos Anjos, quizáis se fora, non te digo moito, pero un poquinho máis duro, quizáis non estaba nin para pisar lep. Non é que igual estaba hasta nunha Europa, facendo carreira, non... Encima máis sendo dos Anjos, cupo. eu creo que lle falta máis sangre, non sei. Falta o mal humor. Sí, porque está sempre dos Anjos, estar de bo humor é maravilloso, eso está claro. Él está sempre, ríeste con él, vamos. Pero na pista tes que estar, vamos, tes que ir a comerte o mundo. A comerte o mundo.
Totalmente. Eso faltalle. Que 2 años a min caeme estupendamente, que gosto. O sea, 2 años A é un ver, crack, encántame, e vamos. Pero é eso, entonces non sei, non sei. Bueno, non sei se queréis destacar algunha cousa máis, non? Non, pola miña parte, pedir un pouco de paciencia, que, bueno, que é o sí, primeiro sí, partido que é exacto. moi longo Por isto, suposto, por que suposto, non xa vin por aí por xente suposto. dicindo cousas do equipo e tal, bueno, hombre, calma, calma. No, E si pois, nos claro, que se teño, hicimos esto en eu teño plan, posto somos Sí, Leo. sí, claro, vos sí, pero vi a xente xa desesperada de fichaxes e de todo, bueno, calma. que va, me queda. Mira, Acaba de podemos empezar. decir Pero somos... como cousa Di, bonita Adriana, de di. a equipación do Obradoiro era preciosa de onte. E que lles quedaba moi ben. O Os que non dos tiñan Solamos camiseta por todos... debaixo. Sí. Despois a do Leite vin Bueno, bastantes eu o que críticas di... de xente de Coruña, Buah, de Aquí dicindo que pasa parecía, Coruña... bueno, dixeron de todo. Xente de Coruña, non... Pero xente de Bueno, Coruña ves? sobre a do Obradoiro. Non, sobre a súa. Ah, é que eu penso que ser unha camiseta de entrenamento, porque si é Non, horrible, sí, pá, é me de parecíame entrenamento, sí. horrible, o sea. Non é a... Sí, non é a... Westerman a estaba moi entrenamento. guapo co polo do Leima. Favorecía allí. É verdad? Estaba guapo. Non me recordes esa imaxe. Non me Se la recordes. fixa na Que me cabeza. poño triste. Que me poño triste. Bueno, pois se non queredes comentar nada máis, eu creo que xa van 40 minutos falando deste partido que o primeiro de pretemporada, cando chegamos a un partido de Liga e teñamos que rajar de verdad, vámonos ir ás 3 horas. Pero bueno, pois si eso pasamos ás entrevistas que fixemos onte, que como eu estuve e Adriana, bueno, axudoume a filla de Adriana a gravar, eu estuve co micro, hai que decirlo tamén. Entonces, nada, pois se vos parece, escoitamos as opinións dalgúns dos que estaban ali, de algúns aficionados, e logo comentamos si eso, a ver se estamos de acordo ou non, se vos parece. Entonces, facemos así? Sí, perfecto. Pois veña, comeza a sección A Voz de Sar, neste caso, desde Vila García. We do all the big, do the fucking movers. Veña, pois estamos aquí con aficionados do Obradoiro e vamos a saber que opinan sobre esta nova temporada aquí no partido de Vila García. Aquí estamos con Vanessa. Bueno, Vanessa, que opinión tes en xeral da confección da plantilla deste ano? A ver, creo que é unha plantilla interesante, pero creo que, por exemplo, este partido ainda nos pilla demasiado pronto, porque faltan a priori os 5 xogadores, diría que casi máis importantes. Eu creo que realmente non vamos a poder analizar a plantilla hasta o día 20 de setiembre, que é o partido contra o Unicaja en Sar. E que, aínda que de momento non se vai ver nada de máis, ti que aspiracións que vai ter o equipo? Salvarse o xou nos vai dar algunha alegría de playoff ou incluso Copa? A ver, ojalá que nos dera algunha alegría máis, pero eu creo que por desgracia vai tocar sufrir moito para salvarse. E algún partido que teñas na mente para este ano, o teu partido favorito? Sin duda do Girona en Sar. Sí, por Moncho. Creo que se vai levar unha das ovacións máis grandes da historia de Sar. É o millor indacho. Non o descartemos. Bueno, pois nada, aquí estamos con a opinión dun aficionado. Bueno, estamos con Jorge. Jorge, que opinión tes da plantilla este ano? En principio, ten boa pinta. Sí. Penso que ficharon buscando o estilo de ti. A ver o que pasa. Vamos, que este ano crees que vai nos dar algunha alegría ou os va a tocar sufrir xeus? Algunha alegría deste tipo sorpresa de playoff ou tal? No, o objetivo é manterse, quedar de 15º, se firmamos, ese está. E o partido do ano para ti cal sería? O partido do ano, sí. Bueno, os derbis e o Girona. O Girona, pa volta de goles. Pois nada, vamos a ver, pois, con quen estamos aquí? Son Lois, Chiareiro do Obradoiro, número 1. Pois Lois, que opinas da confección da plantilla este ano? Bueno, pois eu vexo unha plantilla que, bueno, en principio a priori pode parecer un pouco desequilibrada, apostando solamente un xogador polo un, como o Xaldres, pero bueno, eu creo que temos varios combos que sí que poden aportar moito,
para o meu punto de vista, sí que teca un pouco músculo no interior, pero bueno, esperemos que entre todos se combinen ben e aposten por unha boa defensa. Vale, vamos, que vai tocar sufrir ou vai haber unha sorpresa alegre en playoff ou algo? Que pensas ti? A priori vai tocar sufrir. Eu creo que somos 5 equipos por abaixo que vai a ser complicado e 2 ten que baixar a lotería. Eu creo que non seremos un deles, espero, confío, pero bueno, vai ser que cada que vamos a perder moitos partidos dos que vamos a gañar. Vale, por último partido do ano, cal sería para ti? O partido do ano sempre é o Breogán. Para mí o Breogán é o partido que esperamos e o máximo rival posible. Este ano con Quintela, bueno, a ver, o Quintela xa estaba o ano pasado e de que non coincidiron e tal, pero bueno, sí que é verdad que para mí o Breogán é o rival a batir sempre. Pues nada, bueno, aquí estamos con Iago. ¿Qué opinión da confección da plantilla test deste ano? A mí a verdade é que os fichaxes o que máis me gustou foi o de Brandon Childress, porque veo que é un xogador que ten moita capacidade anotadora e tal, pero non me gustou que renovasen a tantos xogadores ao mellor tenían que apostar por renovar o plantel, pero facer máis fichaxes a nivel ACB ao mellor. Que crees que vai facer o equipo este ano? Que vai nos dar unha alegría ou vai ser solo salvarse e sufrir de Loli? A ver, eu espero que nos den unha alegría e sálvense ben, pero ao mellor hai que sufrir un pouquiño. E o teu partido favorito do ano? Deste ano, o Breogán. O Breogán ou o Madrid. Quero volver a recordar o que é un derbi. Era unha sensación moi bonita. Porque contra o Breogán era o derbi, de verdade. Sí, era o derbi de toda a vida, sí. E ademais están con Quintela, tal. Sí, con Quintela, o irmán tamén, que renovou con Breogán. Bueno, pues nada, moitas gracias. Bueno, aquí estamos con outro aficionado do Obra. José, ti que como ves en xeral a confección da plantilla este ano? A ver, a confección da plantilla a min personalmente non me gusta, pero bueno, eu non son técnico, nin son director deportivo, creo que hai carencias no 1 e carencias no 4, e logo veremos, ahora mismo non podemos opinar tampouco do equipo hasta que o vexamos completo, hasta que vexamos uns partidos rodados e todo eso. Vamos, que as aspiracións do equipo este ano salvarse, nada máis. Salvarse e con moitísima suerte. Vai haber que loitar moito e ao público temos que apoiar moitísimo. É o teu partido favorito do ano? Pois vai a ser o de a volta de Moncho Sar, por supuesto. Moitas ganas de velo aquí de novo. Pues moi ben. Bueno, estamos con Gonzalo. Bueno, Gonzalo, este ano a confección da plantilla que te parece? Tengo mis dudas. Tienes tus dudas. ¿Pero por qué? Falta por dentro y falta un base. O sea que este ano vai haber a tocar sufrir, non nos van a dar unha sorpresa alegre ni nada. Vai tocar sufrir sí ou sí, para salvarse. No sé. Depende de la forma de jugar. Si corremos, igual sí. Yo creo que si cogen con la tecla de jugar corriendo, sí. Como sea en estático, las vamos a pasar canutas. Y sin conocer a los tíos nuevos que vienen, ¿eh? Ya. Únicamente al base. Ya. ¿Y el partido del año? ¿Qué veas tú el partido del año para ti? Un Breogán, está claro. Ese es el derbi de verdad. El derbi. Y este año con Quintela y tal. A picarnos más todavía. Pues nada, ya está. Bueno, pois esas eran as opinións de algúns aficionados. Moitas gracias a todos os que participaron. E seguiremos nos próximos partidos. Seguiremos. Bueno, eu a Gijón non vou ir. Cando era o partido de Gijón, por certo? Que non me acordo agora. Era este fin de semana, non? Sí, Sí, o 29. 29, sí. O E tende que 29. dicir que o Juventud marchaba hoxe. Xa pa ali. Sí. Mi má. Xa nos queren, xa van ali para prepararse para meternos unha paliza. Totalmente. Bueno, non sei se queredes decir algo do que dixeron, destacar algo do que dixeron a xente
Non sei. Pois mira, eu saco a conclusión moi... Bueno, boa tampouco, non? Somos un equipo de sufridores, sabes? Xa nos poñemos no peor. As entrevistas foron antes do partido e xa estábamos... Foron antes do partido, hai que decir. Antes do partido. Igual, si eran despois, cambiaba a opinión de algunha xente, ainda era máis pesimista algún. Así que... E, bueno, que o derbi, eu tamén estou de acordo con a maioría. Para min, o derbi co Breogán é o partido máis importante. Para min, cada un... E tamén que faltan uns e que hai que reforzar por dentro. E que todo o mundo, penso que a maioría dos obradoiristas pensamos o mesmo. A confección da plantilla. Si, Anti, algo que destaques, o que digas, quitando do un, que eu creo que estamos pois o 90% dos obradoiristas de acordo, quedeime con dúas cousas. Unha, que dixo Lois, que dixo que o descenso vai estar aí entre 5 equipos, que ademais eu creo que dixo a cifra exacta. Eu poría a man no lume, porque o descenso vai estar entre nós, Leima, Lleida, Andorra e Manresa. Eu creo que entre esos 5 vai estar. E a verdade é que me quedei Manresa, ti dis tamén? Eu Manresa non sei, pero eu digo Burgos. Eu digo Burgos. Burgos non sei, a ver como lle saen os extras, o Steward, o DJ Steward, a ver que tal, pero eu creo que entre esos 5 vai estar, creo. Igual Burgos lle dá para estar un pouco máis para arriba. Bueno, despois tamén antes... Di, Andy. Sí, no, que me quedo con bastante... Bueno, algunha xente dixo que igual algunha sorpresa daban tal, eu creo que estou máis no lado de José, que dixo que iba a ser todo sufrir. Eu tamén estou máis inclinado cara a ese lado. Igual son un pouco pesimista demais, pero creo que vamos a sufrir moito. Sí. Totalmente de acordo. Temos que estar todos... Ten que ser unha caldeira. Todos os partidos. Hai que mentalizarse... Hai que mentalizarse, que ahora estamos mal acostumbrados do ano pasado, que vamos... Igual o orden é ao revés. Bueno, esperemos que non sen idéntico, porque senón mal vamos. Pero vai ser un orden máis ou menos invertido. Entón hai que telo en conta, que este ano eu estou totalmente de acordo co que dixo a xente. Eu vexo a xente que está consciente de que vai tocar sufrir. Despois, ojalá nos equivoquemos e nos salvemos sin ningún problema. Ojalá. Pero, visto de onte, que non é para sacar conclusións, pero tal, bueno, non sei. Eu penso que vai tocar sufrir, e o que dixían, Sar vai ter que ser unha caldeira todos os partidos, porque todos os partidos hai que apretar, tanto os que son directos como os cando veñen os grandes, porque os grandes tamén lle podes ganar. Entón, hai que, sobre todo na casa, hai que apretar por lo civil ou por lo criminal. Eso é así. Totalmente. Non sei se queres engadir algo máis sobre isto. Desto non, pero quería decir unha cousa, que o Girona, que tamén se mencionou moito, que Isaac Vázquez lesionouse. Subiron un comunicado hoxe de que, sí, creo que foi o mesmo que lle pasara en Ourense, non, na Cultural Leonesa, o primeiro ano que estivo en LEP, despois de estar no Bosco, que foi do quinto metatarso do pé. E xa está operado. Creo que 2-3 meses ten mínimo. Polo que estiven vendo. Madre mía, meu pobre. Igual teñen que fichar. Que mala sorte, Joder, pois eu que tiña moitas ganas de ver a Isaac Vázquez. Pobre. Bueno, pois que se recupere, que mira, dentro do que cabe, ainda non empezou a temporada, co cual vai a... Dentro do que cabe, bueno, non lle vai poder ir recuperándose, disputar partidos, seguramente, vai ofrecer un gran nivel, que eu teño moitas ganas de velo, sinceramente. Eu creo que ten moito futuro. Bueno, e antes de pasar ao calendario así rápido, que temos aquí unhas preguntiñas dun seguidor do podcast, que di tema de rolda de prensa de Héctor Galán. Héctor Galán, que este ano, se non me equivoco, non deu ninguna rolda de prensa, todo o contrario que o ano pasado, que sí que deron unha rolda de prensa xusto, non sei se por estas fechas ou por aí, sobre diferentes circunstancias do equipo. Pero este ano, de momento, sí que chama a atención de que non fixo ninguna rolda de prensa. Non sei que opinades vos ao respecto. Bueno, Xian onte non o veu. As caras del tamén eran un poema onte, mentre estaba xogando o Obradoiro. Sí. E non era de... Totalmente. Estaba esperando que todo o mundo apedreara nese momento. Entonces, creo que ven por aí un pouco os tiros. Penso que está dicindo, cando cheguen todos e vexan que hai calidade no equipo, vou a dar a cara.
Eu penso que o mellor ven por aí un pouco, non o sei. Non teño o placer de falar con Galán. E deixo aí. Xianti, que opinas? Pois a verdade é que sí que é verdade, que non dixo nada este ano. Dixera algo aí cando faltaban 3 ou 4 fichaxes, deu unha entrevista, non sei, pa unha radio, non sei pa cal foi, non foi pa Ser, non sei Sí, pa cal no. foi. Algo que deu, que había comentado que ia fichar dous bases, pero ao final non se fichou. E voto bastante en falta a mítica asamblea de socios que hai todos os anos, no que se aproban os orzamentos, porque tamén sería interesante. De momento non teño ninguna información de que houbera. Que tamén é interesante ver o presuposto co que se moveu este ano Héctor Galán, porque igual algunhas decisións que tomou veñen por aí. E pareceme raro que non houbese, debería haber, eu creo. Probablemente. Pois sí. Si non o houbo, porque, bueno, hai a veces que xa sabes que convocan estas cousas e nin se entera a xente, o sea, que lo hacen polo secreto e non o sei. Entonces, bueno, eu o que opino é que a min chamame a atención que non dera algunha roda de prensa. Eu que dixían tamén é verdad que sí, deu algunha entrevista, tal, pero, home, unha roda de prensa máis aberto a diferentes medios que podan preguntar diferentes tipos de preguntas, pois non estaba mal. E, por exemplo, o que dixían, por exemplo, preguntarlle o tema do presuposto, porque é un tema que bueno, eu penso que é importante que debemos coñecer os aficionados, porque o presuposto é a base de todo, o sea, o presuposto é o que ordena como se fai o equipo, porque é o diñeiro. Entonces, chámame a atención. Non sei que opinades vos. Sobre si queres dicir algo máis deso. Si, eso mismo. Por exemplo, estiven agora buscando e o Leima di 2 millóns o 11 de xuño. Hai 2 meses e medio así. E me parece moi raro que a obra non dixera absolutamente nada do presuposto. Que, bueno, máis ou menos podemos facer unha idea, pero ter a cifra exacta igual nos axuda a entender algunhas cousas, pero entre 4,5 e 5 estará por aí, máis ou menos. Non creo que moito máis. Adriana, ti algo máis ou... Nada, o mismo que Xian, opino. Bueno, e despois tamén nos di aquí futuro do club a nivel organizativo, deportivo, plantel, expectativas as comentamos, pero futuro do club a nivel organizativo en xeral, como ves? Porque claro, isto tamén é un melón que en algún momento vai ter que abrir, porque o busero, como lle coñecemos todos, Raúl, en algún momento vai marchar, máis pronto que tarde. Entonces, que vai ser do futuro do club a nivel organizativo en xeral? Non sei como vedes vos o futuro, así unha pincelada rápida, porque tampouco vamos a debatir aquí agora o futuro así a grandes rasgos, que nos comemos o tempo, pero non sei como vedes vos, Adriana. Eu, como se di na miña terra, creo que lle sobran mozas, Obradoiro. Vale? Pero bueno, o mellor non é o mellor... Sí, pasa que o mellor non é o mellor momento agora mesmo. Claro. Bueno. Ese é outro tema. Claro. Feito, eu teño o presentimento de que igual se este ano nos salvamos, igual cambia o mando. Sí. Paréceme. Eu penso que tamén. Bueno, estou moi de acordo con Adriana. Creo que non lle faltarían, mozas en absoluto, porque hoxe en día eu creo que xa hai máis empresarios que invirten en deporte. Creo que pasaría algo similar ao Depor cando estivo en segunda B, en primeira ref nas malas, que ao final chegou Escotet, que é un tío con pasta, vendo a afición que tiña o Depor e o club que ten. Eu creo que aquí en Santiago, a menor escala, pero pasaría algo parecido. Coa afición que ten o Obra, son 5.000 e pico abonados, co pabellón, coa situación do club ahora mismo en primeira división, eu creo que cando Raúl tome a decisión de botarse un lado, creo que alguén vendría, non nos quedaríamos sin Obra, seguro. Eu penso que esta non vai ser clave, pero en todo, sinceramente, porque si nos mantemos, eu penso que o club pode venderse, é o que dixían, pode haber empresas interesadas, porque Obradoiro ten moita masa social, eso é innegable, o sea, 5.000 abonados nunha cidade de 100.000 habitantes, pois ni tan mal. Entonces,
Claro, eu creo que esa presión que habería a nivel social, eu penso que non deixarían morrer así o equipo como tal. Que pasa? Que si se descende, a miña dúda é esa, porque o club, aínda ahora, por moito que cos Obradouros e todas estas historias, o club probablemente ten unha deuda tremenda. E claro, a ver que empresario se mete en Primera Feb cuns ingresos moito menores que en ACB, cunha deuda del copón. Non sei se en Lev sería... Non o sei, non sei como vedes vos o tema, porque claro, eu estou de acordo con vos no tema de si nos mantemos, pero a miña dúda é si descendemos, que esperemos que non, pero é unha posibilidad. Pois no hipotético caso de que descendamos, hai dúas opcións tamén. Ou que veña alguén con moito carto que diga a min gústame o deporte, o que dice antes Xian, vou invertir aquí, poño e pon Pero a xente a traballar. Pero ti crees que cunha deuda, por exemplo, tremenda, ti crees que un empresario se metería igualmente? Empresario ou chamémoslle X? Tremenda non creo que sexa tampouco, o sea, non creo que sexa inasumible. Igual un empresario que pon, que non sei cantos millóns vale, pero estudiantes venderase non sei se por 12, 15 este ano, por aí. O estudiantes, obra será menos. Pero eu creo que cunha deuda igual de 2 millóns non creo que, aparte do diñeiro que poñes, que pos para comprar o club, non creo que sexa inasumible a deuda. Creo, non sei como está o club. Non sei, eu experto en economía non sei, tampouco coñecemos os datos, entón tampouco Claro, podemos aquí decir o que queiramos que non sabemos nada. Podemos valorar, facer hipótesis e tal. Pero non sei, a miña dúda é esa. E claro, ademais vendo o historial que hai neste cidade de equipos, o que pasou con eles, o Compostela, o Lovelle, obviamente, eu penso que o Obradoiro ten, bueno, máis masa social que o Lovelle ten claramente, incluso que o Compostela, nalgún, eu penso, non sei, a ver, o Compostela había que verlo en primeira división, Claro. pero o Obradoiro está claro que ten moita masa social máis que o Lovelle. Non houbo despois ningún empresario que se atrevera, entón por eso non sei, Caneda no Compos, pero despois non houve así un empresario de caché, non sei, generaríame dúdas, pero bueno, esperemos que nos manteñamos, que todo vaya, eso é importante, Totalmente. primeiro manternos, e despois xa veremos, esta temporada témola garantizada, así que hai que disfrutala. Bueno, e despois que máis preguntaban aquí, por aquí, o baixo nivel, bueno, na opinión desta persona, o baixo nivel de deseño de certas prendas do obra dos derradeiros anos, moi sosas e cambiando cores continuamente. Penso que é mellorable. Non sei que opinades vos sobre este tema, así rapidinho. Bueno, eu vou a dicir Adriana. que, vamos, que para a moda non hai gusto escrito, non? Eu sempre levo a Azabache, que foi moi criticada no seu momento, a min pareceme unha obra de arte, dígolo de corazón, conta unha historia moi bonita. E isto é como todo, antes falabas do Depor, ti, Xian, a camiseta do Depor foi super criticada este ano por ter unha cruz, e leva unha historia detrás. A veces hai que ver máis alá do que o propio deseño, saber por que se fai iso, non? A min toda a réplica que se fixeron de outros anos gustaronme moitísimo. A calidade, non sei. A min saíronme todas boas. Non sei a vos. Xian, ti que opinas? Si, eu o do deseño non estou de acordo, se están, me pareceme chulas todas as camisetas, incluso a do Obradoiro pareceme bonita. O que sí que estou bastante de acordo con este seguidor é co tema das cores. Porque, por exemplo, ves o Leima, que o Leima é laranxa. E vas a Conxame seguramente todo o mundo vestido de laranxa. E no Obra, bueno, é o blanco, pero pode ser un pouco azul, un pouco vermello, igual, sabes, molaría ter un cor que haxa que ir asar desa cor. Estar todo o pabellón, que uso moito de ver vídeos do núcleo, da xente de Lleida, da grada de animación, que me parece espectacular, sabes, todos que a mesma camiseta e todo. E aí sí que o das cores sí que pode ser algo a ter en conta, pero non sei. Sí, a ver, eu penso que está ben facer camisetas de outros colores, porque ademais son, Sí. bueno, tamén a retro e demais, xogar algún partido, tal. Despois, sí que é verdad. Que pasa? Que eu penso que tamén o que dixían, o tema das cores. Sí que debería haber unha cor máis igual unificada nos partidos do Obradoiro e tal, e que a xente levara tamén camisetas así, o que sei, blancas ou tal, por
Tal, porque ademais o problema que ten o blanco é que non destaca tanto como o laranxa. Porque o laranxa sí que destaca moito. O laranxa vese, vamos, a 3 kilómetros. Pero en cambio o blanco, pois, non destaca tanto. Non destaca. Entonces, molaría que Sar, pois, estuvera o máximo posible blanco. E se hai algún partido, pois, que se xoga con unha camiseta distinta por retro ou por algunha camiseta tipo como a negra polo Azabache, pois non pasa nada, vamos nos de blanco ou vamos de negro ese día ou ese día tal. Pero sí que é verdad que, por exemplo, en partidos importantes, eh, non sei, claro, está ben promocionar unha camiseta, pero eu na grada diría de que todos foran ca mesma cor, para dar esa imagen máis de, non Sí, que sei, de presión, non sei, eu sí, neso sí, sí eu que que estou de penso. acordo máis con Xian, sobre todo en partidos importantes, noutros partidos, o sea, bueno, partidos importantes son todos, obviamente, en ACB, tal, pero me refiro en partidos con de relieve, os derbis, bueno, os Madrid e Barça, eu que sei. Non sei, Adriana. É que eso eu vexo máis para a xente das peñas, non? Por exemplo, onte fixeime na camiseta do Brallás e negra. Non me Non sei vin de se... conta, a verdad. Pois é negra, Sí, a de nova zona deste ano. norte tamén. Pois, se son o color que teñen bueno, Este ano creo que hai grada animación como tal, que van todos para baixo, creo. claro, Ou pois polo que me igual dixeron. unificaron as cores, é que tampouco, eu non o Non o sei, sei. descoñezo Sí que totalmente. xa o dixen antes, pero sempre poño o exemplo de Lleida. Eu vexo os partidos de Lleida, os vía e enfocaban a grada e ata todo o mundo iba coa camiseta do Lleida. Que bueno, xa é unha cousa de poder permitirse comprar unha camiseta de 50 euros ou non, está claro. Pero Home, digo, claro. coa mesma cor pareceme moi Esa é bonito, outra a verdad. cousa. Todo o mundo, porque ves, había coa Ademais, camiseta do Lleida un neno de 3 anos e o seu avó de 80, e todos coa camiseta de xogo, e parecíame moi bonito, a verdad. Sempre o Lleida pareceme nese aspecto un equipazo, unha afición tremenda. sí, e ademais no pabellón do Lleida, claro, a grada animación está en tribuna, entonces vese Sí, sí, é bastante, porque increíble. claro, en Sar está no fondo ali na esquina, non se na retransmisión televisiva, pois non se ve algunha vez, pero non se ve normalmente, porque non colle o plano. Entonces, pois está bastante ben. Bueno, algunha cousa máis sobre este tema, se non pasamos ao calendario. Sí, eu creo que sí, calendario xa. Sí, Sí, pois nada, pasamos logo ao calendario e nada, bueno, xusto creo que foi o día seguinte a que fixéramos aquel directo, que por certo, volveremos facer directos, eh? Esta hora estamos grabando, Sí, sí, pero sí, algún sí. día volveremos facer directos, que conste, para que tamén comentedes e tal. E nada, pois logo vamos ver este calendario, a ver que vos parece, non sei, a min, genérame terror, sinceramente, sobre todo o final. ao Adriana, final. non sei que opinas ti, e despois Mira, xa eu dixen falarei que íbamos a xogar Xian. contra Andorra, equivoquime, non foi na casa, temos que ir alá, pero Pero dixen que o foi. primeiro partido era contra Andorra, Sabío. Sí, Sí. Se eu dixera que iba a ser moi lonxe, moito máis lonxe non nos podíamos ir, a verdad. sí, Efectivamente. no. A Eu creo Canarias. que temos que ir cos deberes moi ben feitos. É que é complicadísimo. Ao final é complicadísimo. Sí, é que ao final é terrible, porque vas a Lugo, vas a Murcia, recibes o Barça e vas a Zaragoza. E bueno, se contamos o anterior xornada, recibes o Unicaja. E Sí. claro, é un calendario terrible. Para min é Pero bueno, tamén terrible. podes O sea, miralo pola parte positiva de que seguramente, sobre todo Barça, Murcia e Zaragoza, incluso máis, porque non se xogará o playoff a priori, van vir cos deberes feitos, van estar cos deberes feitos. E quizás podes aproveitar que estén un pouco relaxados, pero igualmente que é un calendario moi difícil, pero bueno, é a CB, a mellor liga de Europa, a segunda mellor do mundo, que vai estar moi o igualado que todo. ten. A ver, a mí dame máis medo o que está claro é que o equipo ten que ter os deberes feitos, eu penso que antes de chegar a ese Tourmalet, digamos, a final, porque eu non me quero imaginar chegar a Lugo, xa non digo con opcións de descender ese día, porque vamos, se xa temos opcións de descender ese día en Lugo, bueno,
mellor É nin máis pensalo. posible. Pero, que? Que eu É creo que é máis imposible. posible que cheguemos as últimas 3-4 xornadas con aí abaixo, No, Dios queira que non, pero probablemente bueno. sea así. Pero eu digo que, inda que estemos aí abaixo, por exemplo, que estemos fora do descenso. Non digo que teñamos os deberes feitos, ni moito Bueno, os deberes feitos eu penso que os temos que ter daquela, porque eu non me vexo... Os do Breogán, se teñen algunha opción de descendernos, van a ir a morrer. Bueno, van a ir a morrer igual, Sí. por Sí. descendernos. Pero se teñen a opción de descendernos, ou prácticamente descendernos, van a ir a morrer, ainda por partida doble. E despois tes que ir a Murcia, que Murcia, a ver, igual se está xogando, eu que sei, factor cancha no playoff. Recibes o Barça, bueno, é na casa, podes dar a sorpresa, e despois vas a Zaragoza, que Zaragoza a min sempre me dá medo, porque Zaragoza a min unha pista que me dá moitísimo medo. Eu non me quero imaginar acabar en Zaragoza descendendo, é que non me quero nin imaginar. Eu penso que os partidos antes dese final van a ser, claro, temos que sacar o máximo número de victorias na casa, por supuesto, e algún tamén fora, porque se non ganamos fora, as da casa solo non van valer, porque probablemente todos os da casa non os vas a ganar. É imposible. Totalmente. Vamos, un equipo como Obradoiro é moi complicado que o faga. Entonces non sei. Eu Sí, creo tamén que hai sei. que gañar o primeiro partido xa, o Andorra. É que ese hai que gañalo, Sí, é sí que ou ese sí. partido é... Ese partido vais a xogar dúas veces. O sea, vais a xogar dúas veces no mesmo partido, porque vas a xogar primeiro a victoria e despois o Lo verás, verás. no caso... Porque, claro, hai que acordarnos de como descendimos nós. Claro. Entonces, claro, hai que... Si, sempre está o Xian. tópico que se comenta de que os primeiros 5, 6, 7 partidos son moi importantes en ACB para non empezar cunha dinámica que xa pode ser casi imposible de revertir, como lle pasou o ano pasado ao Granada ou ao Burgos, que tiveron, bueno, unido a varios fichaxes, puderon remontalo, de empezar, eu que sei, un 0-6, 0-7. E pareceme moi importantes que nos primeiros 6 partidos, ou 7 se contamos a Manresa, temos 3-4 da nosa liga gañables, que son Andorra, Lleida, Burgos, se metemos aí, o Derbi Cobreo e o Manresa. Ou seja, quitando Madrid e Tenerife, deberían ser partidos que nos que deberíamos ter opcións de gañar. Asequibles, Eu creo sí. que sacar 2-3 deses 4 pareceme chave para Totalmente. estar nunha boa situación. Pareceme moi importante. Eu opino o mismo que Xian, totalmente. Sí, eu tamén. Totalmente de acordo. Despois, obviamente, se podemos sacar algún, pois... O mítico Madrid-Barça na casa, que por eso, que soa que flauta pode o ser Baskonia. con un barruetazo xa, se pode ser como Coleima, pois mellor. Pero bueno, hai que ser realistas, é complicado ganares. É verdad que o Madrid na segunda xornada, pois, bueno, está aí, é un momento que está aí o equipo Madrid, bueno, así medio aínda de... A medio gas, non sí. de vacacións, pero bueno, está aí aínda empezando, tal, igual veñen máis relajados, eu que sei. Pero se Euroliga igual mellor máis adiante. Sí. Igual mellor máis adiante, que os pilles entre xornada de Euroliga ou algo, e que vayan con descartes e tal. Eu creo que ao principio a min Madrid igual está con toda a plantilla, asústame. Igual eu prefería, por exemplo, creo que o Valencia, a ver, a min o Madrid asústame en calquera jornada. Sí, eso está claro, pero bueno, nunha xornada 16, por aí 20, parecería mellor, pero na segunda xornada poden estar con todos sanos, todos dispoñibles. Bueno, cuidado. Pero mira, o Leima, por exemplo, ganou o Madrid, non sei se foi a primeira ou a segunda jornada, non me acordo. Primeiro, por exemplo. Entonces, eso está claro. Home, empezar na casa ganándolle a Madrid sería, vamos... Bueno, sería apoteósico. Delirio de grandeza. Vamos. Pero bueno. E despois, bueno, así datas importantes que destacar, bueno, porque xa falaron tamén antes os aficionados. Primeiro de todo, eu diría que o partido, bueno, quitando o Madrid e o Barça, os típicos tal, o 1 de novembro, xusto despois de Halloween. Eu xa casi ese derbi chamaría o derbi do terror, porque despois de Halloween e por riba, ás 12 da mañán, o domingo, ás 12 ou ás 12:30, non me acordo exactamente a que hora era, se era ás 12 ou 12:30, pero por aí era.
contra o Breogán o primeiro derbi da temporada que vai ser en Sar. E curiosamente o segundo derbi vai ser tamén en Sar na primeira volta, é dicir, os dous derbis van ser na primeira volta en Sar, que so ollo tamén. E despois tamén a destacar o partido contra o Girona en Sar pola volta de Moncho, que será na xornada que está aquí, onde estaba? 9, non? Na xornada 9, sí, 9, o 22 de novembro. de que? De novembro. Novembro. Bueno, non sei. Como vedes sobre todo o tema do que os derbis sexan os dous na casa na primeira volta? Bueno, Que o aficionado ainda vai estar enganchado. Sabes? Eu prefería repartilos, sí, Ou quizás incluso sí. preferíaos na segunda volta, porque na segunda volta, obviamente xogaste moitas cousas durante toda a temporada, pero na segunda volta é cando sentes xa o alento, sentes que estás aí ou porque na primeira volta, bueno, ainda tes margen tal, pero na segunda volta xa non hai volta atrás. Entón non sei como vedes vos. Sí, home, sempre é mellor que teña os partidos quentes, digamos, na segunda volta, pero bueno, que algún ten que tocar na primeira, é o que hai. Non hai moito máis tampouco. Xa. Adriana, ti? Eu, neste momento que está o Obradoiro, creo que hasta é mellor que sea na primeira volta. Pode ser. Porque... Sí. Sí. Digo que sí. Eu non sei, é que eu non sei. Non teño nin idea. Despois non sei se tedes algún partido, o sea, non sei, algo máis que dicir do calendario, a verdad. Eu non teño nada máis que dicir, o sea, a mí Eu teño parece unha un pregunta. calendario. Vos Sí, di. considerades que imos a ter a mesma plantilla en decembro? No. Bueno, en decembro, no. En decembro, seguro que e se non. me pos incluso en octubre. Vale. Pois Depende de como entonces... vayan as cousas. É que tamén é moi complicado, Depende de porque ao ter... Como non se lesione alguén, ao ter 4 cupos, Bueno, é que tes que quitar alguén da pero que a plantilla, mala se non se sorte, lesionan. pero escoita, Xian, pero que a mala sorte que temos, fijo que algúns nos lesiona, e ainda por riba grave. Segurísimo. Pero Segurísimo, igual hasta segurísimo. o sábado ou domingo en Gijón, Bueno, pero non que... espera, toquemos madera que no, pero vamos, non me extrañaría nada. Por eso dicía eu, E un despois, cupo ademais, o sea, perdón, Javier, ter un cupo Xian. como Villar ou como, bueno, Smiths que sonou, pero que non creo que fora unha opción real. O sea, o ter 5 cupos ábreche moitas portas de que podes añadir cando queiras un fichaxe, pero que ao estar con 4 co auga ao pescozo que a quen quitas se non hai lesións, é que é moi difícil o de ter só 4 e non de moito nivel algúns, pareceme un tiro no pé. Xa. E despois que iba a comentarles se me olvidaba o tema do calendario de que, por exemplo, haxa Eso sí. moitos partidos, 2 partidos na casa, 2 partidos fora. É así prácticamente todo o calendario, non hai unha continuidade de un partido na casa, outro fora, tal. Non sei eso como Breogán, valorades Tenerife e como pode Barça afectar solo. Que sí, por eso. Non sei como valorades como pode afectar eso o equipo, si é que lle pode afectar en algo. Porque claro, van a ser 2 semanas seguidas xogando na casa, 2 semanas seguidas xogando fora. Non sei como eres, Adriana. Eu creo que malo, pero bueno. Malo pos aficionados porque vamos a estar 2 semanas sin ir a Sar. Eso xa va a empezar e outra tamén para eles. No, claro. Non lle quita nada do corpo. Ao final van en autobús a maioría das veces. Sobre todo, o primeiro partido en Andorra chegan reventados. Sí. Xian, ti? Pois eu creo que estou de acordo con Adriana, creo que ten máis cousas malas que boas, pero podes velo pola parte de que estás 2 semanas sin ir a Sar e vas despois con máis gañas de 2 semanas sin ver a obra, e outra que, por exemplo, no Leima en casa, Murcia. Imagínate que o Leima nos mete de 20, sabes? Despois, sen ningún partido de por medio, volver a casa, pareceme complicado ver como se toma. Bueno, a ficción da obra é exemplar, non vai facer o de pitar nin nada, pero pareceme, imagínate, 2 partidos en casa seguidos. O primeiro perdes de moito
paréceme... Igual perdes de moito en casa, vas fora, gañas e volves a casa e volves de gañar, pero paréceme, non sei, máis malo que vos seguro. Sí. A ver, todo, está claro que todo ten os seus puntos favorables e puntos negativos. Eso está claro. Pero bueno, veremos o que sucede. E despois tamén outra cousa a comentar, eu non sei que vos parece, porque é verdad que hai algúns partidos que non son domingo pola mañá, pero a maior parte dos partidos en SAR van a ser os domingos pola mañán, 12, 12 e media, pero por aí a maior parte van a ser pola mañán. Hai algúns que non, que son pola tarde, creo que hai un antes de fin de ano, creo que un sábado pola tarde, e algún outro hai tamén, pero a maioría algún outro que é un domingo pola tarde, pero por exemplo, os derbis son o domingo pola mañá, domingo ás 12. Isto eu din por aí que igual é porque a TVG o retransmite. De momento non se oficializou nada, pero eso din por aí. Eu non sei como valorades eso, o tema do horario de... Porque claro, en SAR normalmente estábamos acostumbrados a que os partidos foran os sábados pola tarde, 6, 6 e media, 7, 7 e media, bueno, por aí, 8, 9 menos cuarto, non sei si crees que eso pode afectar algo a afición, e sobre todo en partidos quentes como os derbis, que se están tan ás 12 un domingo, non sei como vedes eso. Eu que me teño que desplazar para ir a ver os partidos, casi que mellor, sabes, moitas veces, porque os partidos entre semana que nos comíamos... Bueno, xa. Este ano non hai, creo, Claro. Ou polo menos na casa non hai. Costaba, había que pedir permisos nos traballos, facer números para sacar os martes do colexio aos rapaces, bueno, complicado, era moi complicado. Entonces un domingo pola mañá a mí non me ven mal. Si a ti? Se a mí a verdade é que tamén me ven por cousas de... Bueno, xogo fútbol e por cousas de horarios e tal, calendario ben me ven, a verdade, domingo pola tarde. Pero sí que é verdade que os derbis, que son... Que o bonito é, bueno, estar coa xente de outros equipos e tomando algo e tal, quizáis o recibimento ás 10 da mañá igual estamos todos un pouco dormidos, pero bueno. A ver, eu creo que está ben o horario, sinceramente. Igual o dos derbis poderíamos mirar de poñeros pola tarde, pero tampouco creo que sexa todo decisión do clube. Entón, pois bueno, é o que hai. Home, non, eso depende da televisión, está claro. E máis un Claro. equipo como Obradoiro que acaba de ascender que ni pincha ni corta, vamos. O sea, ten que obedecer o que lle din, así de claro. Pero, que iba a dicir eu? Eu estou de acordo con Xian. Eu penso, a ver, non é un horario malo, pero sí que é verdade que igual nos derbis, non sei, réstalle como magia no ambiente, porque obviamente a xente pues, vai estar máis adormilada, tal, non sei, non vai ser o mismo como un recibimento pola tarde, pon. Entonces, bueno, que podía ser peor e que nos puseran os derbis pola semana, que creo que hai un, non sei se o Breogán Leima ou o Leima Breogán, non sei, ou en Coruña ou en Lugo, hai un deles que se non me equivoco, é pola semana, que cae en xornada intersemanal, que eso sería, vamos, é o que nos pasou a nos o ano pasado, non sei se nos tocara co COP, non sei se tocara un día de semana. Bueno, non sei, non me acordo. No, foi o Non me acordo. Leima Cop, foi. O Leima Cop, perdón, sí, é verdad, fora o Leima Cop, o noso non. No, porque o noso fora un viernes, se non me equivoco. Un viernes pola noite, creo. Bueno, non o sei, dá igual. Sí. Pero o que decía, eso, que igual lle resta algo de ambiente. Eu, por suposto, a xente penso que non vai fallar. Se esas 12 da mañán, se esa... Para algo pagou abono, está claro. Entonces, Que va, non falla. é un domingo, un día máis que favorable para ir a ver, vas despois comer, vas co vermú, vas o que queiras. Entonces, bueno, é un bo horario. Eu preferiría pola tarde, sí, pero bueno, pola mañán, pois, ni tan mal, oye. Sí. Todo nos ven ben. Se ver o Obradoiro, da igual. Calquera hora. Pa sufrir. Vamos Bueno, sufrir. pasou así a ver este. O que? Imos sufrir, pero da igual. No, por eso. Bueno, algunha cousiña máis que queríades comentar do calendario ou pasamos a previa da Copa Galicia da Twitter Cup? Para miña parte non. Nada. Pois veña, logo pasamos ca Twitter Cup, si vos parece primeiro. Bueno, primeiro comentamos a Copa Galicia, a previa a Copa Galicia. A Copa Galicia, que primeiro vai ser a semifinal Leima Breogán, sí, Leima Cop e Obradoiro Breogán. Os horarios o mismo non me acordo. Obradoiro Breogán é ás 8:30, se non me equivoco, non?
O sábado ás 8:30, eu penso. É que ahora mesmo non me acordo, non me acordo. E o Leima Cov, eu penso que era ás 5:30, non me acordo. Bueno, que era por aí. Non me acordo ahora mesmo. Xian, ti tes os horarios aí? Estou mirando, pero paréceme que sí, que creo que Espera. somos o segundo partido, non? No, Paréceme. no, no, si o noso no segundo partido é ás 8:30, pero o Leima, Sí, o 6 e 8 e Leima media, sí, sí, sí. 6, 8:30. O sea, o Me parece que sí. Leima, o Leima Cov 6 e o noso, 6 e o 8 e Breogán media, a 6:30. efectivamente. E a final, Vale, o domingo vale. a 7. O domingo ás 7. Que, por certo, o partido do Compostela puxeron o domingo ás 12. Eu non sei se terá relación co tema da Copa Pois eu creo que Galicia, sí. non o sei. Eu creo que sí. Eu creo que tamén. Sobre todo por Porque temas ademais de o Compos televisión, este ano non hai unha plataforma como tal que emita a segunda ref, eu creo que sí, que vai a Eu emitir creo que todos vai os no canais votar a nacionais. TVG, Eu Sí, creo eu que vai creo no eso, votar a eso TVG. mismo. E por Creo que sí eso, que ten que como ver. vota a final, pola tarde supoño que será tamén por eso. Pero bueno, Aparte non o o Compo sei. sempre xoga polas tardes, entón supoño que Sí, terá sí, que por ver eso, todo, por vamos. eso. Por eso. Bueno, atención a quen vai entrar ahora, vale? Chegou Diego, que anda pola calle. Buenas, Diego. Hola, ¿se me escoita? Se escoita. Sí. Aí Vale, vas vale. andando pola calle. Sí, vou coller o coche. Non estarás por Lugo. Que ainda che vai parar Non, algún no, no. Logrón. No. Estou en Santiago. Menos mal. Nada, estábamos ahora falando do tema da Copa Galicia. Ainda non falamos da Twitter Ajá. Cup, estábamos así falando da Copa Vale. Galicia. Así un porradoiro rápido da Copa Galicia. Non co corazón, ca cabeza, Co corazón non vale, ca cabeza. Adriana, veña, empeza ti. No, quedó para Primeiras último. semifinales. Quedó Primeiras... para último. Ou queres ser a última? Sí. Pois veña, Diego, que está aí na calle, que o diga el. Primeira semifinal, Leima Cop, quen pasa? Pois Leima, veña. Fácil. Leima. E Sí. a outra semifinal, Vai haber sorpresa. No último E a sorpresa segundo vamos que? ganar. No último segundo imos ganar. aí queda grabado. E a final, Obradoiro, Leima. Leima. Nos. Leima. No, carallo. Nos. Nos, vale. Home. É que tendría che Leima, por eso estaba dicindo. No, Vale, o sea... no. Vale. A final, pois, xa, veña, dale. a final vai ser a mesma que na Twitter Cup. Uf. Pero a Twitter que vamos ahora, non adiantes. A ver se anda aí. Ti que crees? Pois bueno, eu vou ser un poquinho menos positivo que Diego, creo que bueno, a primeira semifinal creo que vai gañar o Leima ben, sen problemas. Eu creo que a segunda quizáis se vai esperar un partido con máis vantaxe por parte do Breogán, pero eu creo que van gañarnos, pero que imos dar unha boa imaxe, creo que se vai empezar a ver o obra de Epi na CB, o que vai a ser realmente. E despois final creo que vai... Bueno, é a mesma do ano pasado, creo que gana Breogán tamén. O sea, ti Por crees moito que a que non Copa doe, pero Galicia vai a ir para os... Vai ir para Lugo. Vai para Lugo, creo que sí. Bueno, de momento levamos Diego que di que vai gañar o Obra, Xian que vai gañar o Breogán. Vou eu agora ou queres ti, Adriana? Vai, ti, iba a dicir unha cousa e xa... Quería ser a pesimista para o final, pero... Vale, pois eu vou decir, a ver, na primeira semifinal, a ver, gana Leima, non creo que esa opción a sorpresa, sinceramente. Non vexo o ao Cop, home, haberá que velo, sempre pode haber unha sorpresa, pero non vexo o ao Cop pasando. E despois na segunda semifinal, é que non sei. Eu creo que a clave vai ser canto público a Sansar. Si hai bastante, estou con Diego que podemos chegar á final.
si non hai público, eu penso que Breogán pasa a final. E pasa fácil, ademais. E despois, pero vou pensar que vai haber público, eu penso que vai pasar o Obradoiro, pero vou a ser pesimista na final e vou dicir que vou dar o Leima porque Verge vai facer outro partidazo. E agora me acusarán de leimista os que me acusan estes bueno, os que saben por quen vai a indirecta, pero Sí, sí, é sí, o sí. que penso. É o que penso. Entonces, eso. E agora faltas ti, Eu, Adriana, a ver. pois eu, sendo realista, sin saber que equipo manexamos, obviamente, o Copo... Primeira semifinal, Sí, xa cho digo, é que me dá hasta me vou a trabar dicindo, vale, o COP non pasa e nós tampouco. E o gañador laureado vai a ser o Breogán. É o que hai. É unha copa. Vamos, ti pronosticas unha final Leima-Breogán. Sí. E gana o Breogán. Sí. Vale. E en Sar, que é o peor. E en Sar, o sea, van a celebrarlo como... Bueno. Nos a última que ganamos foi en Lugo, É verdad. Por iso. Eu non sei, eu teño a sensación de que vamos dar a campanada, pero vamos a cagala como sempre na final. É sensación miña. Despois veremos que pasa, pero isto queda grabado. Vou apuntar aquí, Xian e Adriana din que o Breogán, non? Exactamente. Diego di que Obra e eu digo que o Leima. Javier, Leima. Bueno, algunha cousa máis que queredes comentar da Copa Galicia? Así, algún salseo ou algo da Copa Galicia? No. Así, como será... Non sei se virá moita xente de Lugo, a verdad, non sei. Sí, seguro que sí. Ti dis que sí? Creo que sí, creo que van vir. Non sei nin tampouco como vai a venta de entradas, a verdad, sinceramente. Home, es que non están informando nada. Non están dando publicidade para nada, vamos, non. Eu creo que a xente nin se enterou de que, se non vos enteraxedes, que saibades que a Copa Galicia é o 5 e o 6 de setembro. Por se non o sabedes, porque é Santiago, no Fontes do Sar. Eu creo que ainda podedes comprar as entradas, que están os abonos a 20 euros, estou facendo publicidade á Federación. Galega, se nos poden pagar. 20 euros e despois, non sei, as entradas que a 15 euros, o sea, pero era por día, as entradas por día, 15 euros. Eu pillei mo abono. E tamén hai que dicir que xogan os 4 equipos galegos. Home, claro, e 3 de ACB. Bueno, pois se non hai nada máis, aí queda. Xian e Adriana, Breogán, Diego di Obradoiro e eu digo Leima. Despois, algún vai acertar porque bueno, pode ser que ao final gane o COP, a Copa Galicia. Pode ser. Non vamos a descartar nada. Pero o máis probable é que algún acerte. Así de claro. Sería unha sorpresón que nadie acerte. Pero bueno, todo pode ser. Bueno, pois dito isto, agora se vos parece comentamos o tema da Twitter Cup. Non sei se queredes primeiro que poña o vídeo do noso equipo, ese vídeo que fixeron. Poño o vídeo? Sí. Veña. Pois vou primeiro co vídeo. Isto é o noso equipo. O equipo que esperemos que ganemos, porque senón que dimitan todos, You ready? Let's go. Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, yo. It's 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Let's go. Yeah.
For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. It's 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember. You ready? Let's go. Yeah. For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. It's 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5%. Bueno, pois aí están. Eses son os nosos combatientes. Aquí hai non sei, dous do equipo, non sei como van eses, se xa están nerviosos, porque queda nada, queda moi poucos días. Pois A mira, ver, Diego, Xian, que nos comentamos? non estamos nada nerviosos, basicamente, porque nin fixemos ningún adestramento. O sea, mira si vamos Vaya sobraos. por Dios. Pero que deu o seu entrenador? Quedou o vosso Pois entrenador? ao final non vamos ter entrenador. Exactamente. Dimitiu. Dimitiu. Madre Sí, mía. porque quere beber. De verdad. Vaya entrenador. Vaya entrenador. Espero que na pista o deades... Bueno, en fin, non vamos comentar o de entrenador porque, de verdad, que lamentable. Veña, dádelle algunha... Suele deixar tirada a xente. Ui. Non, sabemos por aquí, que deixounos tirados o primeiro programa. Exactamente. É verdad, é verdad. É verdad. Vainos rajar despois, preparados. Bueno, veña, dalle a Twitter Cup. A ver, ahora en serio. Bueno, recordar que a Twitter Cup vai comezar o sábado, o día da Copa Galicia, a 1 da tarde, do mediodía. Bueno, Sí. Exacto. non sei que... Bueno, hai que dicir que vaise colaborar coa Asociación de Cáncer Infantil e Juvenil de Galicia, a SANO. Non sei Que a entrada... se queredes engadir algo máis da Twitter Cup, como vedes... Nada, eu digo que a entrada é de vale e que van a estar ali nun principio cun stand a asociación e que a xente dé o que queira, non? Escolleuse esta porque é un tema que nos pode tocar a calquera na casa e, bueno, penso que é algo que todo mundo vai a ser comprensivo e pode aportar un graciño de area, non? Algunha cousa, Xian, Diego... Pois eso. Nada, es. Que se anime a xente a donar, porque eu creo que había varias opcións de asociacións, pero me parece unha das... Son todas bonitas, pero esta finalidade pareceme aínda máis, a verdad. Diego, Sí, ti? vai ter un stand no Multiusos na entrada, pois a xente que veña a Twitter Cup, pois animamos a que donen algo para axudar. Sí. Bueno, e a nivel xogo, primeiro é a semifinal, o sea, como vai ser todo? O sea, para recordar a Como na xente, vida como real. vai ser como? Non, que igual que as sortes das semifinais é como na dos profesionais. E despois a realización dos partidos, que con o tempo como vai ser? O sea, sabemos que comeza a unha, pero... Pois... A ver, Diego, comenta aí. Son 12 minutos, son dúas partes de 12 minutos, 4x4, a toda a pista. Descanso, se mal non recordo, son 4 minutos. Sí, creo que sí. Sí. E despois, entre partido e partido, hai a ronda de quencemento, que son, creo que dixemos que iban ser 3 minutos. 3 minutos, sí. Sí. E eso.
vai ser a primeira semifinal, vai ser Twitter Cop contra Twitter Leima, e a segunda semifinal vai ser Twitter Breogán contra Twitter Obradoiro. E aquí non é como na Copa Galicia, o sea, aquí sí que vai haber terceiro e cuarto posto. E van levar trofeo os 4 equipos. O sea, levan todos. Sí. Pero Bueno, o ganador para o ano vai levar unha cousa especial no escudo, por enriba do escudo. a galeguiña. Exacto. É como as estrelas que lle poñen a selección, sabes? As estrellas doradas, pois nós Sí, sí. o símbolo de Galicia, Sí, en sí. dorado. Bueno, esperemos que estemos nós. O O gallar. Gallá. Bueno, facemos un porradoiro de Twitter Cup. Faremos. Veña, empezamos polos xogadores. Xian, Diego, dádelle aí, a ver. Eu teño poucas dúbidas, Eu non teño dúbidas. Xian. Sí. A ver. Pero vamos facer igual. Primeira semifinal, Twitter Cop, Twitter Leima. Quen pasa? Pois eu creo que aquí pasa Leima tamén, creo. Pasa Leima tamén. Bueno, non, Vamos, Leima final. digo que pasa o Cop. Pasa o Cop, non Leima. Pasa o Cop. Pasa Cop. Pasa Cop, seguro. Vale, e na segunda semifinal Pasamos nós. Imos moi de tapados. Sí. Imos de tapados. Senón... Imos de tapados, equipo moi xoven. Sí. Es que somos co Breogán, somos dos máis xoven. Sí. Bueno, eso pode ser un plus ou non. Sí. Eu creo que sí. Bueno, Temos Diego, máis a ti... Juante. Bueno, espera, no, que ainda non acabamos con Xian. Espera, non acabamos con Xian. Entón, a final é Cop Obradoiro. Terceiro posto, Twitter Breogán, Twitter Leima. Quen queda terceiro? Terceiro, Leima. Terceiro Leima, o sea, cuarto queda o Breogán. Exacto. Vale. E despois, na final, ganará o quen? Ao menos, queda na casa. Cero dúbidas. Vale. Diego, dalle aí, veña. A ver, Primeira semifinal. a primeira semifinal, sabendo quenes son os de Twitter Leima, E quen son? Porque eu non o sei. Sabemos Pois quen mira, son. Pois son veteranos, o sea, xogan nas ligas veteranas, o sea, que van, eu penso que van dar leña, e polo tanto, por dar leña, van pasar a final, e despois, no Breogán Obradoiro, pois eu creo que imos gañar nós, pero porque temos máis fondo de armario que eles. Porque nós somos 10 e eles son 6. Entón, imos rotar máis. Que por calidad nos ganarían, entonces. Eu penso que sí. Pero Vale, mira. o que temos que facer nós é cansalos. Temos máis fondo de armario e hai que cansalos. E despois, en terceiro e cuarto puesto, pois eu creo que o Breo lévase o terceiro posto. O Cop vai ser, pois, vai vir de paseo a Tweet Cup. O sea, ollo, o Cop vai vir de paseo. E despois na final vai nos costar moito, porque van dar moita leña, pero vamos ganar de 1 ou de 2 puntos. Diego sempre gañamos sufriendo, na Real, bueno, na Copa Galicia ganamos na última canasta. E máis, vamos ganar cun triple do borracho do equipo. E quen é o borracho do equipo? Don Víctor. Digo. Pódese decir. Quen? Que diga, Diego. Ninguén me escoitou. Ahora hai que... Seguro. Quen?
Dío, veña. O señor do canto. O señor do canto. O borracho do equipo, Cuidado. Sí. Bueno, pois aí queda. Logo ganamos. Entonces, E primeiro, o Diego MVP, vai ser Xian. Bueno, pois mira. Ou Nico, E ou Xian Nico, MVP. ou Nico. Ou Nico. No, vai ser Xian, que colaboro deste programa. Bueno. Bueno, Todos espectacular. eu alegraríame por calquera dos dous, pero eu barro pa casa, Sí, home, sí. eu barro Claro, pa claro, casa, eu barro pa Home, casa e sí, teño sí. que dicir Nico. Está claro. Bueno, pois Nico. Hai que barrer para casa logo. Adriana, vas ti? Eu vou. Eu o roster de todos os equipos non o sei. O do Obra Non, sí. tampouco, Claro, o do Obra sí coñezco algúns, pero tampouco sei como xogan. Non teño moi claro. Entonces, eu digo que Cop Leima gana o Leima, porque sí que coñezco algún dos xogadores. Obra Breo gana a Obra. Faríamos un Obra Leima e gañaría Obra. Vale, e eu creo que vai a ser o Breogán que quede de último. Bueno. O sea, a túa aposta logo é Twitter. Primeiro Twitter Obra, segundo Twitter Leima, terceiro Twitter Cop e cuarto Twitter Breogán. Totalmente. ¿No? Sí. Vale. Sin coñecer Bueno, o Cop a plantilla, hai que dicir que gaña seguro nas camisetas. As nosas están moi Sí. ben, pero que as deles son unha pasada, verdad, Sí, a Vin. Está moi ben. Está moi ben. Sí, totalmente. Bueno, pois vou eu. Veña, eu digo que na primeira semifinal pasa o Leima, Twitter Leima. Na segunda, o sea, na nosa, pasa Twitter Obra. De terceiro, despois, polo tanto, quedaría... Eu estou con... Eu vou dicir o Breogán. Eu creo que Twitter Breogán vai quedar terceiro. Cuarto, Twitter Co. E despois... Veña, vou dicir... No, vou levar a contraria, porque que senón todos apostamos o mismo. Hai que, ainda que non me guste, pero hai que apostar outra cousa. Entón vou dicir Twitter Leima primeiro. Como ganou a Copa, como tamén lle dou a Copa Galicia, ainda me van chamar máis leimista. Twitter Leima primeiro e Twitter Obradoiro segundo. E despois Twitter Breogán. No, E o Twitter MVP? Cop terceiro, Twitter Breogán cuarto. Esa é a miña porra. E o MVP? E o MVP... eu tamén penso que vai ser Xian. É verdade, o MVP non o dixetes a Adrián, e Xian non. No. Adrián, é ti o MVP. É que non coñezco os xogadores. Home, MVP sen No, eu gañar... tampouco, Pero, Sei que eu xin vos decir. creo que hai 3 rapazas, bueno, chicas que xogan, non, Diego? Sí. Son 3, pois a min gustaríame que a levara unha chica, o MVP. E ti, Xian? Eu? Pois igual tiro algunha fácil, A igual ver. Luis Lope, igual. Ollo. Vou ao Cuidado. fácil. Cuidado. Foi un fichaxe de moito nivel de Diego. Sí. O último fichaxe. Sí. Sí. Logo Diego foi o director deportivo, hai que dicilo tamén. Exacto. Marchoulle o entrenador, que non vamos nombrar, pero un saludo al ex-entrenador de Twitter Obra, O resto, os entrenadores o resto de equipos teñen entrenador ou non? Creo que no. Crees que non? No. Bueno, pois aí queda. Tanto as porras para todos os porradores como para Copa Galicia como para Twitter K. Eu aposto polo Leima en todos os casos. O resto é o que hai. Bueno, mi madre, xa vamos casi 2 horas. Bueno, rapidiño vamos ca última sección, a túa, Diego, si che parece, a de... Sí. Xa sabes, a de que foi de... Sí. Vamos, pois veña, vou meter Sí. a cabecera e vamos.
Ui, espérate que non me vai. A ver agora. Aí está. Bueno, Diego, de quen falan os xos? A ver, contanos. Bueno, Primeiro día, algún pediu nos comentarios un xogador moi de culto no Obradoiro. Levaba o 45 a espalda. o 45. Chamábase, sí, de nome era Jesús e de apellido Jesús. Chagoyen. Hombre, Don Jesús Chagoyen. Vamos a ver si aparece por ahí. Ahí está. Mi Epa, madre. Tremenda xogador foto, de ¿eh? culto. Don Jesús Chagoyen. Bueno, ¿qué nos puedes Xogador contar de luego culto. de Don Jesús? Pois mira, leva retirado desde 2018 e retirouse no Morón en segunda FEP. Ostras. Xogou aquí 2 temporadas Sí, si ahí non está. recordo mal, a 14-15 a 15-16. Correcto. 52 puntos e 17 puntos. Recordo Sí. moi ben. ¿Cómo? 52 puntos, primeira temporada, 17 puntos na segunda temporada. Sí, é máis ou menos promedio de 1,4 puntos, 2,2 rebotes, creo que eran 9 minutos. Bueno, pero foi un ídolo en SAR, e sigue sendo. O sea, Sí. Jesús Chagoyen Home, sigue sendo un ídolo en SAR. Así de claro. Era non, un tipo non hai, que facía equipo, non? Pa meu gusto. sí. Facía E non equipo. hai, Facía Sí, equipo. no, non facía hai, non hai xogador que salir a pista con máis collóns que el. Sí, no. Eso é un xogador que sabía, vamos. Deste xogador sí que me acordo, e vamos. Totalmente. Si, a ti te acordas de Jesús Chagoyen? Algo me acordo. Na pista non teño moitos recordos, pero sí que me... O sea, sei quen é, Xogou, de algo me lembro. xogou con Maxi Cleaver. Mi madre. Non nos viña mal ese, No, No. hostia. Bueno, aí con Aboguidi. Non nos viña nada mal. Pero, e dis que se retirou no Morón, Sí, Si no ao lado de casa, imagino. 2018. Sí, no 2018. sí. O sea, porque claro, no Morón cando nos enfrentamos xa non estaba, claro. No. No. Ainda estábamos en primeira, carallo. Pero xa estamos outra vez en ACB. Bueno, pois se Jesús Chagoyen un día se quere pasar polo podcast, está máis que invitado, que nós estamos encantados. exactamente. Se nos escoita, Eu se creo nos que escoita, non é periodista deportivo este señor. pois Non non o teño nin sei, idea. algo sóname, Eu creo algo que sóname. sí, que sí. Algo quéreme sonar, pero non estou seguro, tampouco, non o sei. Non teño nin idea. Habrá que indagar un pouco máis por aí. Haberá que indagar. Sí. Bueno, algunha cousa máis de Chagoyen? Ou pechamos xa? Eu quería, bueno, pois xa vos lo comentín antes que, bueno, que un pouco preocupante o estado no que está Cairo, o xogador noso. E Sí. que espero que todo Sí, se mesmo. solucione e mandarlle moitos ánimos dende aquí. Sí, Exacto. totalmente. Moitos ánimos Mira que me gustaba ese xogador, Pero cando non vai as cousas ben, pois... Sí. Exacto, entonces que se quede co isto seguramente non lle vai chegar nunca, pero bueno, que deixou marca en Ou SAR. polo menos quede. Sí. Quede registrado aí. Exacto. E por a miña parte nada máis. Bueno, que pois é deixen, unha que cousa deixen en máis. comentarios, que Sí, deixen o en seguinte. comentarios o seguinte xogador. Eso. E con tempo que así intentaremos facerlle unha Que entrevista, se posible. Exacto, tráelo aquí. Eso. Que será xa despois da Copa Galicia, a ver si da Twitter Cup, a ver quen ten razón, quen acerta e demais. Exacto. E pouco máis. Eu creo que xa vai ir sindo horas de ir cenar. Ademais, aquí había xente que quería ir a ver o Madrid e xa van tarde.
Xa non sei nin como irá, non sei se marcaría ou non. Estamos grabando ás 9:11, ás 9:12 da noite, o partido empezaba ás 9. No, Bueno, non era nada as máis, 9:30. Aí ás 9:30. Non era as 9:30. No, ás 9 xa empezou. Xa empezou. Sinan se Me está cago. levantando para irse. Xa vai perdendo o Madrid, seguro. Xa vai perdendo o Madrid. Bueno, pois nada. Vémonos logo despois da Copa Galicia. Non sei se en directo, grabando, bueno, xa se verá. Xa falaremos. Antes do Encestarrías, molaría. Vale. Antes do Encestarrías? Cando era Encestarrías? Cando era Encestarrías? 13-14 ou 12-13. Sí, gravamos esa Esa semana, semana. xusto despois da Copa Galicia, xa facemos previo do Encestarrías tamén. Así Sí. que eso, se non hai nada máis, nos vemos para a siguiente. Total, chicos. Iso é. Pois nada, veña, do the fucking rules, vémonos. Chao, Chao. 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 Vai jogar.